Esa é a precaución básica, Moitas grazas a Agustín Vigo, sempre está para nós, pero que lle pedimos. Está para todo. Bueno, Paula, querida, cantas veces falamos do viño, da sidra, da mazá neste programa, pero do vinagre, este ule moito, nunca faláramos. Ai, o vinagre, ese produto pobriño tan infravalorado, que só nos fixamos, é importante, e só nos fixamos moitas veces cando imos ao supermercado no prezo do vinagre, a hora de compralo. Se nos vimos un pouquiño arriba, incluso dámonos un capricho e dicimos, bueno, vamos a mercar o de mazá, pero pouco máis. Pois reivindiquemos o vinagre, Susana, de calidade e máis alá de botarlo nas ensaladas. Ah, pois sí. Porque ti onde o botas? Ensalada e ensaladilla, pouco máis, Pois hai máis vida fronte a isto. Mira, ata os grandes cociñeiros de estrela Michelin e demais descubren que hai vinagres de autor, gourmet, que están pois aromatizados de xeito natural e que serven un poquinho así como breves para acompañar peixes, mariscos e incluso para potenciar o sabor da carne. Tes toda a razón, Canto sabes de vinagres. Ai, de vinagre. E non estou nada vinagrada, Tamén te digo. Iso nunca, tampouco eu. Como os galegos, cando facemos as cosas, facémolas moi ben, pois temos en Galicia un home que fai un vinagre gourmet que é de primeira calidade e que está arrasando nos concursos internacionais. Fíxense. Na zona do Ribeiro dase bon viño, claro está. Pero fíxense, en Beade dase un gran vinagre. Grazas a quen? Pois o traballo que realiza Xoan Pablo, que leva experimentando con este produto canto tempo, máis ou menos? 8 anos aproximadamente. Xa viñas de familia adegueira, con coñecementos sobre o viño, pero como xurde a idea de facer pois un vinagre gourmet, dunha grandísima calidade? A ver, meu pai foi un dos pioneiros no Ribeiro e na bodega familiar, unha bodega pequena, eu vía cos restos de viño ou dunha trafega ou un ano que houbera máis da conta, había que darlle un valor engadido. Entón, informándome, vin que noutras zonas si se valoran os vinagres como un produto importante para unha bodega. Sí que é certo que en moitos fogares pois non se ten a consideración do vinagre como algo importante, que empregamos, bueno, pois este sale nos baratiño, pero claro, pode estropear un prato, cando se é bo, pode ensalzalo. Sí, en todos os fogares se crían porcos, pero non en todos se crían porcos de pata negra. Efectivamente. Nin se curan debidamente, nin tal. É dicir, son temas distintos. Unha cousa é a agricultura de subsistencia que todo o mundo tiña na casa de todo, e outra cousa é cando xa pasamos a falar de produtos de calidade. Estamos a ver as barricas, que é aquí onde faz ese vinagre de gran calidade, pero a min gustaríame ver ese produto apreciado polos mellores padais, pero tamén recoñecido en concursos. Este en concreto acaba de ter a segunda medalla de ouro nun concurso internacional en Córdoba por segundo ano consecutivo. É que os galegos, cando facemos as cousas, facémolas moi ben, Eu procurei non facer un vinagre, sino facer un gran vinagre. E neso é o que estou traballando. Déixame o lilo. Ui, isto arrecende. Hai que facer unha cata. Sí, agora preparamos unha cata. Tes catado vinagres? Xoan Pablo, xa temos todo preparado para a cata, pero vexo 3 vinagres diferentes, por que? Estes son os 3 que temos neste momento no mercado. Este primeiro é de viño blanco aromatizado con loureiro, o segundo leva un 15% de viño tinto aromatizado con fionllo e erva luisa, e o terceiro 80% viño tinto aromatizado con allo. Ui, que pintaza. Mira, nunca fixen unha cata de vinagres, Méteme respeto. Como se fai? Os técnicos fana como se fora unha cata de viños. Os especialistas, unha fase visual, unha fase olfativa e unha fase gustativa. A fase visual non nos preocupa moito porque buscamos uns vinagres con potencia aromática e de sabor. Entón, úleos, proba... Ule de maravilla. Vou probar así un vinagre... Aí, o bravo, vou, Está ben bo. Vou no dicir, así... Pero de certo. De certo, pica un pouquichiño, pero está moi bo. Ou é porque estamos na televisión? Non, porque me sabe ben, eu nunca minto. Pois ora, mira, vouche facer unha proba que rebaixámolo con auga. Anda. E vas ver como conserva, ou me vas dicir ti, si conserva a potencia aromática e de sabor. Aí vamos. Hoxe vou de vinagre. Xa pica menos, pero sigue tendo intensidade no sabor. Ao ser unha certificación artesanal,
vai ter unha potencia aromática e de sabor moi distinta aos de acetificación industrial. E ao rebaixalos con agua, o único que se fai é rebaixarlle a graduación acética, pero polo demais continúa sabor e aroma.